comezar. Boa tarde, vou ser moi breve na presentación. Vou dar de todas maneiras a palabra a Juan Lema como presidente da Real Academia Galega de Ciencias e logo finalmente Elena Vázquez Cendón, que ademais será a nosa espléndida secretaria e a coordinadora da sección de Ciencia, e ela presentará a xornada. Simplemente, quería decir, porque ademais non puden estar nas sesións anteriores de celebración de Calvet, me coincidiu sempre facendo cousas noutros lugares, non? Que para nós, foi desde o primeiro momento un motivo de satisfacción participar neste ano dedicado a Calvet e Prats, que desde o primeiro momento tamén en que a Academia, xa está antes de que a Academia decidira que nos estábamos dispostos a ser partícipes da celebración da persoa a quen eles decidiran dedicarlle o ano, pero cando finalmente nos comunicaron que era Fernando Calvet e Prats, pois naturalmente foi tamén unha satisfacción, porque era a persoa que no ámbito académico había aínda o rumor desta personalidade, formaba xa parte do álbum de Galicia no momento en que a Academia o escolleu, polo tanto tamén para nós era un motivo de satisfacción, que é ese acerto de que a hora de escolmar persoas relevantes do mundo da ciencia en Galicia nos tiveramos xa posto a nosa ollada sobre Fernando Calvet e Prats, non? Nesta sesión de hoxe, que tamén xurdiu tamén naquela conversa sobre o que podíamos facer conxuntamente ou non. O Consello colabora todos os anos coa publicación do libro que editamos conxuntamente, pero neste caso o presidente da Academia suxeriu tamén unha xornada específica organizada polo Consello alrededor da figura homenaxeada, tendo en conta que nesa traxectoria xa longa do Consello de unir a cultura científica e a cultura humanística, era unha ocasión espléndida para ter unha xornada en que, por un lado, se falase de cultura, que se falase tamén de ciencia e que se falase tamén de industria, non? Pensando en que eses tres elementos teñen que estar trenzados continuamente, non? E así foi. Organizamos esta xornada e eu agradezolle tanto as persoas que participaron na organización, sobre todo na persoa de Elena Vázquez Cendón, que coordina a sección, pero tamén co auxilio de membros da Academia cos que ela foi solicitando, e tamén, naturalmente, a todas as persoas que foron participantes no libro, de algún xeito, pero que tamén se mostraron moi dispoñibles desde o primeiro momento para enriquecer a xornada de hoxe. E, sin máis, doulle a palabra a Juan. Pois nada, moitísimas grazas. En realidade, isto, como di a presidenta, seguimos colaborando dende a Academia co Consello de Cultura Galega, estamos encantados, son sempre abertos a calquera suxestión, e pensamos que este ano pagaba a pena facer unha visión ben ampla sobre a personalidade que tratamos de salientar este ano. Entón, a parte das conferencias que xa tivemos, do libro que se editou, magnífico, creíamos que esta xornada era unha xornada un pouco máis a fondo para entrar directamente xa nos puntos máis sensibles do persoeiro. Polo tanto, esta dupla visión, a visión histórica, científica e tamén a visión histórica empresarial, creemos que entra moi ben e abrangue moi ben todo o que é a vida de Calvet. Un señor, como decíamos, se dice no libro, moderno, unha persoa que a modernidade é o que seguramente trascendeu do seu traballo, e todo eso aplicado tanto á ciencia como á transferencia de tecnoloxía, como á innovación. Pensamos que esta xornada, temos os mellores especialistas en Calvet neste momento. Xa adianto tamén que teremos algunha xornada en Vilafranca para rematar unha parte de Vilafranca del Penedés. Eso, faremos ali tamén outra para ir rematando todo o círculo, e con isto creo que vamos a ter unha visión realmente integral desta persoa que é admirable baixo todos os puntos de vista, que estamos sin máis que agradecer a Elena, ao Consello de Cultura Galega e, dende logo, aos participantes que hoxe nos van a seguir investigando, seguir
mergullando nesta figura que é unha figura realmente moi atractiva. Así que, nada, moitas gracias. Bueno, pois boa tarde tamén a todas e a todos os que estades hoxe aquí e os que iredes seguindo tamén a grabación da xornada. Eu quero comenzar dando os parabéns, como xa fixo a presidenta da Real Academia Galega de Ciencia, por ter elexido a Fernando Calvei Prats como científico do ano. Sempre que hai estas efemérides, pois hai información que xa temos, el xa vivía no álbum da ciencia, xa estaba na escolma daqueles 30 científicos que están todos intersecados cos que se lle está a dedicar o Día da Ciencia en Galicia, pero tamén é unha oportunidade pois, de redescubrir, e como moi ben decía o presidente, de mergullarse en máis cuestións. Eu quero dar as grazas nomeadamente tamén a Pedro Merino, que foi o meu parteiro máis directo dentro da Academia, tanto pola coordinación do libro, creo que o libro é unha oportunidade, todo o mundo pode descargar e os que estamos aquí tamén o podemos ter e o podemos levar. Creo que é unha ferramenta, como decíamos o día da presentación do libro, tamén valiosa para os centros de ensino medio. Ahora nos institutos está activo STEMBAC, hai clubes de ciencia, entonces ter documentos que percorran a historia da ciencia en Galicia eu creo que é unha oportunidade. E ademais, bueno, Pedro Marino encargouse de organizar todos os contidos do libro e inspirándonos no libro, pois tratamos de facer realidade pois o compromiso entre a Academia e o Consello. Hoxe non nos pode acompañar Pedro Merino de momento, sumarase despois a versión online, pero bueno, queremos agradecer a todas as persoas, porque eu fun chamando noveadamente a todos os participantes que dixeron que sí, porque as axendas están moi ocupadas e encima estamos nun momento temporal que os cambios de temperatura fan que o mellor teñamos todas as voces un pouco especiales ou os corpos un pouco especiales e que estar aquí non sexa trivial. Así que moitas grazas polo esforzo de estar. E como decía, inspirándonos no libro, nos parecía que estas dúas mesas de relatorios, unha que tivese o contexto histórico e a pegada de Calvet na bioquímica era importante. Para esta primeira mesa temos un gran moderador, un compañeiro do plenario do Consello da Cultura Galega, Manuel Puga, e ademais moi coñecedor do que está por trás da pegada de Calvet e da parte da industria que vai ser interpelada. Contar con Ricardo Gurriarán, que xa fixera no álbum da ciencia a reseña de Calvet e que ademais sabe titular o seu relatorio, porque Fernando Calvet, de Oxford a Celtia, pasando por Compostela, eu creo que é un bo tuit. Ten nome de paso doble e ademais eu creo que transmite pois un dos valores de Calvet e o seu efecto de peregrino da ciencia, ademais achegando a unhas pousadas onde había grandes referentes da ciencia, ademais de facer pousada tamén en Compostela e, como non, igual que aquí temos Morriña e quedamos nas raíces, pois tamén el quixo volver ás súas. Eu quero agradecer tamén o contributo de Xosé Luís Pastoriza, que ele nos vai a dar un contexto máis social e histórico de Calvet e cal era a contorna que viviu e como esa contorna histórica tamén lle afectou, non? Como fixo despois da virtude e necesidade e no momento no que non poido estar nesta nosa universidade, pois se adicou a esa terceira misión que é a transferencia e tamén aí deixou unha moi boa pegada e, como non, a Xoán Carmona, porque el que titula o seu relatorio Químicos e Industria Química na Galicia do século XX, tamén moi experto neste ámbito, e nos vai dar o contexto histórico de algo que estaba a nacer. Entonces, esta primeira mesa nos leva e nos fai empatizar co contexto do noso persoeiro e na segunda mesa o que queríamos é traer a liña do tempo ata o día de hoxe, non? Entón, aquí temos outro membro do plenario, fixemos contas estes días e creo que o cacada o máximo de anos no plenario do Consello da Cultura Galega. Temos como moderadora a Francisco Díaz Fierros, que ademais é a primeira vez que intervén despois de que se faga pública a boa nova de que vai a ser protagonista da medalla do Consello e que ela ademais foi quen coordinou a sección que hoxe teño a honra de
de coordinar, entonces nos parecía que tamén era... Sí, e no álbum da ciencia onde está Calvet, coordinou o libro dos 30 persoeiros, porque decir Francisco Díaz Fierros e decir ciencia e cultura, pois é o que, ademais, foi moi parteiro desa igualdade das dúas Cs. Así que tamén é unha oportunidade que hoxe nos acompañe como moderador e vai estar acompañado por Manuel Freider Rama, que vai a situar a Calvet como pioneiro na química, vai a facerse kilómetro cero, e logo xa imos a chegarnos ao contexto actual da man do Grupo Farmacéutico Central, e será a súa responsable de comunicación, Beatriz Díaz, quen faga o relatorio, e será o presidente de Bioga, José Manuel López Vilariño, quen poña esta parte máis actual da presenza real da biotecnoloxía en Galicia. E entonces eu penso que se nos pudese acompañar Calvet, estaría tan orgulloso da súa trayectoria anterior como do que el sementou e do que hai hoxe en día. Así que moi agradecida por recibir o sí de todas as chamadas telefónicas, porque os fixesedes realidade e esteades hoxe aquí agora ou algunhas persoas un pouco máis tarde. E nada, con esta gratitude, pois poñemos o ramo no Consello a parte da celebración de Calvet, pero por suposto que siga medrando e que non nos esquezamos dese outro camiño que el fixo en Cataluña. Así que moitas grazas.